Estamos. Bueno, Manuel, ¿cómo fue ya su experiencia en un programa de rehabilitación cardíaca? Maravillosa, para mí maravillosa. Sí, ¿qué cosas notó que lle, que nas que mellorou? En todos os movimentos e todo, e máis despois na respiración, que ao principio hasta parecía que estaba atascado. Maravilloso, foi todo maravilloso. Pensa que é importante estudiar a rehabilitación cardíaca en pacientes así, maiores de 65 anos? Sí, eu creo que sí. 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 Non gostaría nada máis. Que foi o que lle fixo acudir ao programa de rehabilitación? Foi un consello dun amigo que estuvo aquí antes, xa. Sí, un paciente que xa pasou sí, por aquí. Sí. Bueno, en general diría entón que foi unha experiencia positiva. Positiva, totalmente positiva. Volvería a facelo? Sí. Se teño necesidade, mañá xa. Moi ben, moitas gracias.